poderamos invitalo para facer o pregón na seguinte edición da Festa da Cereixa, que é a que temos agora, non? Levamos moito tempo traballando xuntos xa, e, de algún xeito, ese premio foi o recoñecemento a 20 anos de traballo e 20 anos de esforzo para un cociño pequechiño que intenta facer unha festa dedicada aos nosos produtos agrarios e foi complementando ca cereixa, co viño e co aceite, e agora estamos neste intre seguindo ca pelexa, intentando que os nosos produtos salgan para adiante, non? O acto central desta festa sería o pregón e, pareceunos unha boa idea que José Tomé Roca fose o noso pregoeiro. Moitas gracias a todas as autoridades que viestes aquí, non me vou enumerar porque seguro que me quedo alguna, entón moitas gracias a todas as autoridades, alcaldes, representantes políticos de todos os partidos, que así como temos que facer as cousas, porque ao final todos temos as mesmas preocupacións, todos temos os mesmos problemas, e traballando xuntos se solucionan moitos deles, non? A colaboración, a cooperación e o traballo conxunto é moi importante para desenvolver os pequenos territorios dos que formamos parte, que non me vou olvidar, por suposto, do noso xeoparque, en especial ca colaboración e o traballo conxunto de Ribas de Sil, de Fogoso de Courel e de Quiragua, que levamos moitos anos así. Tamén co apoio da Diputación, por suposto, para levar a cabo moitas iniciativas. Entonces, nada máis. Moitísimas gracias a todos por vir.